Moi ben. Ben, amigos, isto está chegando ao seu fin. Imos agora unha última actuación. A nosa trátase dunha pequena froita que ten grandes beneficios. É moi xugosa e deliciosa, aínda que un pouco diarreosa. É originaria de Europa e do Medio Oriente, pero recordad, consumila sen exceso pode producir diarrea. Se tes a oportunidade de atopalas en cada tempada nos teus mercados, non perdas a oportunidade de levarte un boacio para que os teus e ti vos beneficiedes. Nós, os de Sexto, cantamos